Señora Prado, respecto do que vostede afirmou, teño que afirmar eu que este non é o goberno da austeridade, como vostede aquí citou. Este é o goberno dos recortes, sin ambaxes. Máis aló das complicacións para señalar cantos foron os traballadores e traballadoras públicas despedidos dende o quinquenio Feijóo, o certo verdade é que os indicadores que temos é que se sitúan por enriba das 15.000 persoas que perderon o seu posto de traballo con distintas formulacións, unhas prácticas expresas de eres e outras de estilos tácitos que efectivamente indican que ese é o seu xeito de gobernar. En segundo lugar, estamos diante dun goberno absolutamente sumiso. O señor Rueda aquí, o que está facendo, é o que lle manda o señor Montoro despois da súa proposta core dende Madrid. Radicalmente o que se está facendo, señor Rueda. Dinlle dende Madrid, seguindo as instruccións dun memorándum de Europa, que hai que atacar o público, que hai que alixeirar a administración pública, que hai que despedir traballadores e traballadoras públicas e que hai que crear entes paralelos opacos para seguir privatizando servizos. E por eso non é casual, señor Rueda, que adiquen dous preceptos a abrir a man, a facer negocio privado a entidades que, en principio, fundacións ou asociacións non teñen ánimo de lucro. Por eso vostedes abren a man, porque son parte e saben que unha parte do negocio na actualidade ven xusto da xestión do social despois da crise do ladrillo. Non é casual esos dous preceptos nesa norma. Pero, señora Prado, fala efectivamente da etapa da austeridade e de pagar o que se debía. O que é inaudito, señora Prado, é o que está a facer o goberno Feijóo: desviar fondos públicos para mentir e ocultar o déficit. Este é o seu bagaxe. E non o di Alternativa Galega da Esquerda, o di alto claro un informe do Consello de Contas que por fin, fomos quen de coñecer despois de morto un dos conselleiros que efectivamente temos de respeto, sobre todo polo labor que fixo e que foi capaz de denunciar, mesmo coincidindo en campaña electoral. Efectivamente, vostedes, o único goberno que desvían 400 millóns de euros para seguir enganando e decir que cumplen co déficit. Mentira. É tamén o primeiro goberno que minte pechando os exercicios orzamentarios en setembro para cadrar as contas. Nada de eso do que se está a falar justamente nas súas palabras. En segundo lugar, claro, hai que ter memoria. E que importante ter memoria, non? E aquí temos, fixemos hemeroteca, o cando gobernaba o maldito bipartito perigosísimo, que eran todos terribles e que en 4 anos acabaron con o noso país, pois efectivamente, recorden o que decía o Partido Popular sobre o Consorcio Galego de Benestar Social. Recorden a campaña mediática de coacción, eso sí que era un escrache, que lle facían as áreas gobernadas que aplicaban a lei de dependencia. Recordan o que facían. Casualmente, aquelas críticas tremendas, como entraban o personal no Consorcio Galego de Benestar Social, agora resulta que agora o seu modelo é un hiperchiringuito todavía peor por enriba do que daquelas vostedes criticaban. Efectivamente, precisan isto e o precisan, volvo a insistir, para garantir que pola porta de atrás entren os seus amigos na administración pública. Polo menos sean coherentes. Si o Consorcio Galego de Benestar Social era tan terrible, tan tremebundo, o país estaba en quebra por esta razón, sean coherentes e fagan as cousas como teñen que facelo. Pero o seu modelo é o modelo, efectivamente, da opacidade. E volvo a citar os informes reiterados do Consello de Contas. Por chegar, moléstalles tanto a participación, moléstalles tanto calquera posibilidade de que a xente se organice, que por chegar chegan a facer desaparecer o Consello Galego de Inmigración. É inaudito, porque non estamos a falar de aforo, supoño, señor Rueda. Estamos a falar dunha problemática social. De aforro, seguro que non. E é certo, a memoria fala dun aforro de 600.000 euros despois de alterar varios dos datos. E, señora Prado,
Eu non falo de liberalismo, citei literalmente, lea a página 286 da memoria, fala o seu goberno do modelo que quere levar adiante, fala do liberalismo, do auxe do mercado e da necesidade de continuar nesta senda. En definitiva, o que se vai a consumar hoxe, e insisto, e queda ademais determe novamente nesta cuestión, é efectivamente unha segunda norma na que volven a crear novos entes, novos chiringuitos para que os seus amigos entren por a porta de atrás e o que é máis grave, para que as grandes multinacionais sigan a facer negocio, señor Rueda, con cousas importantísimas, insisto, a investigación, a tecnoloxía en materia sanitaria, pero o que é máis grave, co sangue, coas doacións e con moitos elementos que, desde logo, un país normal nunca debería, nunca deixaría nas mans dos depredadores, que esos son os seus amigos, os que agora mesmo están abrindo a porta a eses patrocinios. Efectivamente, daremos coñecemento desta norma á cidadanía para explicar o que fai o goberno popular do señor Feijóo e do señor Rueda. Gracias, señora.